Ola, amigos e amigas. Hoxe imos entrevistar a maga Loli. Que ilusión! A min encantan os xogos de maxia. Ola, Loli. Ola, linda. Fascínanme as magas, Loli. Non sei como sodes quen de facer eses trucos tan maravillosos. Facer desaparecer unha persoa dentro dunha caixa, adiviñar as cartas, facer aparecer unha pomba nun chapeo. Tendes poderes? Ai, claro, por iso somos magas. Eu tamén sei facer desaparecer unha persoa dentro dunha caixa. E sei adiviñar cartas. E facer aparecer unha pomba na chisteira. E tamén un coello. E podes facer un xogo de maxia aquí diante de todos? Claro, voume facer desaparecer. Sabes facerte desaparecer? Claro, só teño que dicir unhas palabras máxicas. Escoita. Loli, Loli, Loliña, amiga veciña, vas desaparecer axiña. Loli, que fas debaixo da mesa? Non estou debaixo da mesa, Olinda. Estou desaparecida por arte de maxia. Somos os bolechas, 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 somos os bolechas. 6 irmáns máis un can. Os bolechas. Loli e Chispa fan maxia. Uau! Cantos trucos trae este libro de maxia? Como facer desaparecer un coello? Como adiviñar unha carta? Como converter un pano nunha pomba? Como saber en que man está unha moeda? Como flotar no aire un anel? Uau! Trae moitísimos trucos. Ai, vou buscar un chulo. Como adiviñar cos ollos tapados quen é unha persoa? Uau! Este gústame! Vou aprender este truco. A maga tapa os ollos cun pano. Diante dela ponse unha persoa e a maga adiviña quen é. Para facer este truco é preciso... necesito que me axude Chispa. Chispa, ven! Chispa, ven pronto. Quero que me axudes a facer unha causa. Chamátesme, Loli? Non, Sonia, chamei a Chispa. Ven, Chispa, vasme axudar a facer unha cousa. Ai, que cousa, Loli! Eu tamén quero axudar. Ui, vaite, Sonia, só necesito a Chispa. Déxame, Loli. Sonia, vaite. Escoita, Chispa. Vou facer un truco de maxia. Ti vas ser o meu axudante. Pero temos que ensaiar antes un truco. Chispa, non o pode saber ninguén. Escoita, Chispa. Ves este pano que puxen diante dos ollos? Con este pano non vexo nada. E aínda que non vexa nada nadiña, vou ser capaz de adiviñar quen está diante miña. Escoítame ben. Cando fago o truco, ti vas estar onda min e vesme dicir quen está diante miña, vale? Se é Carlos quen está diante miña, ladras unha vez. Se é Pili quen está diante miña, ladras 2 veces. Se é Braulio quen está diante miña, ladras 3 veces. Se é Sonia quen está diante miña, ladras 4 veces. Chispa, se é Tata quen está diante miña, ladras 5 veces. Chispa, a ver se aprendiches a facer o truco comigo. Escoita, se é Braulio que está diante miña, cantas veces tes que ladrar? Moi ben, Chispa, es un can listísimo. Ai, Chispa. Lembras
Chispa, prepárate, comeza o espectáculo de maxia. Ondía, Loli, cacho chapeu. Sí, que sombreiro! É unha chisteira de maga. Poñedevos por aí que comeza o espectáculo. E Chispa tamén é mago, Loli. Chispa é o meu axudante. Silencio. Comeza o espectáculo. Wow! A maga Loli vai adiviñar cos ollos tapados quen é a persoa que se pon diante dela. Oe, e como fará? Ai, difícil. ¡Qué nervios! ¡Ay! Ai. Ei, Loli, parece que vas xogar a pita cega. Silencio. Damas e cabaleiros, estimado público, a maga Loli non ve nada, nadiña. Ten os ollos totalmente tapados con este pano. E aínda así, vai ser capaz de adiviñar quen é a persoa do público que está diante dela. Que pase o primeiro. Vale, vale. A persoa do público que está diante miña é Sonia. ¡Acertou! Que pase outra persoa do público. A persoa do público que está diante miña é Carlos. ¡Acertou outra vez! Como adiviñara? Que pase o seguinte. A persoa do público que está diante miña é Braulio. Pode pasar outra persoa do público. A persoa do público que está diante miña é Tatá. ¡Acertou todos! Silencio. Pode pasar outra persoa do público. Amadeo, non fales. Ponte diante de Loli sen facer ruido. Está a facer un truco de maxia. Veña. Chispa. Chispa ladra. Quen é Chispa? Por que non ladras? Es que deches os ladridos, Chispa. Ui, ten que ser Pili, que é a única que non saiu. A persoa do público que está diante de min é Pili. ¡Non é Pili! ¡Fallaches! Pois entón quen é? É Amadeo, o veciño do piso de arriba. Sí. Ai, que fan na nosa casa? Viña xogar con vosco, pero como me chamaches Pili, marcho. Non me gusta que me confundan cunha nena. Somos os bolechas, con vos queremos xogar. Escoitar amigos, vémonos que presentar. Eu son Loli. Eu son Pili. Sonia. Braulio. Carlos e tamén Tata.